A Deputación de Ourense estuda habilitar unha liña extraordinaria de axudas para que os concellos afectados polos sucesivos temporais restablezcan servizos públicos básicos. Estas achegas terán por obxectivo permitir que os municipios damnificados poidan acometer obras de emerxencia e recuperar servizos e infraestructuras danadas polas continuas e intensas chuvias. O Goberno provincial vai iniciar os traballos de recompilación dos danos rexistrados nos servizos públicos esenciais e nesas infraestructuras municipais. Os servizos técnicos da Deputación traballarán en estreita colaboración cos alcaldes e alcaldesas das zonas máis afectadas para realizar un inventario detallado dos danos. Esta análise permitirá determinar a contía e o alcance dos fondos, buscando unha repartición eficiente que atenda a urxencia de cada caso. Con esta medida, a institución provincial reafirma o seu papel cooperador cos concellos, garantindo que os municipios con menores recursos poidan facer fronte ás consecuencias dos fenómenos meteorolóxicos adversos que se veñen rexistrando desde hai máis de 20 días. Polo de agora, a Deputación, a través do Servizo de Vías e Obras, está a atender as principais incidencias que se rexistran na rede provincial de estradas. A pasada semana atendéronse 400 incidencias, das que 54 foron como resultado de chamadas directas do 112 e o resto por aviso dos concellos, a detección de problemas por parte das propias brigadas da Deputación ou mesmo chamadas de particulares. Ademais de cortes temporais de diferentes tramos de estrada pola presenza de auga, os avisos estiveron relacionados con derrubes de noiros, pedras que invadiron a calzada, atrancos, caños, foxos e sumidoiros levantados.